O redor de 70 bailaríns subirán ao escenario este domingo no Auditorio de Ribeira. Abrirán o programa as alumnas máis pequenas de entre 4 e 6 anos coa coreografía da Panteira Rosa. Tomarán os relevos maiores coa adaptación de varios números do musical La La Land. Recollemos e adaptamos a coreografía do musical La La Land. Deste musical ten unhas músicas moi atractivas para eles, para poder ensayar e poder empezar. Isto forma parte de un traballo de veteranos, algúns nenos que levan comigo desde que eu comecei, 16 anos, e outros pois non tanto, as máis pequeniñas. Entonces vamos a repartir este programa en dúas partes, unha máis pequeniña que son as nenas de 4 a 6 anos, 6-7, que representarán coa música de Mancini a coñecida Pantera Rosa. Despois cambiamos o rexistro totalmente para un actual, como se fora a nosa propia historia moderna de hoxe en día, non? O festival rematará coa actuación da mestra Cristina Ribeiro acompañada de varios alumnos e a entrega de diplomas. Na clausura terá lugar unha entrega de diplomas. Teremos unha novidade este ano que será, contaremos cun fotocall para que todos aqueles que queiran, digamos que conservar ese recordo da súa participación ou da súa asistencia a este festival, pois podrán facerse a fotografía en ese fotocall donde teremos os anagramas e os logos correspondentes ao Concello de Ribeira ca Escola Municipal de Danza. A entrada é de balde, aínda que será preciso retirar invitación media hora antes do inicio da función na porta do auditorio.